Pero non nos íamos marchar de Castro sen preguntar aos visitantes se lles gustara o prato estrela da festa, a carne ao caldeiro. Así que esperamos e puidemos ver como pouco a pouco a carpa se foi enchendo de xente. A organización estima que máis de 2.000 persoas participaron na feira. Non as contamos, pero as mesas estaban cheas e os comensais deron boa conta do xantar. Un evento que voltou a ser todo un éxito na súa 12ª edición. Pasámoslo ben. Gracias a Dios, pasámoslo ben. Está boa a carne. Está moi buena a carne, moi ben, moi ben. Moi ben, a carne moi buena, todo moi bueno. Se acabaron? Sí, nos tomaron café ahora. Oi, pero viñeron moi cedo, logo. Viñemos cedo, claro. Tiñan medo que se acabara. Claro, a ver se quedábamos sin nada. Claro. Hombre, claro, que repito, é se me invita como a uxe, máis aí. Hombre, por supuesto. Estaba buenísima, a verdad que estaba buenísima. Todos os anos está igual. Cantos anos leva vindo? Levo vindo 3. E ainda conto volverse non morro. Hombre, esperemos. E se morro xa non veño. Bueno, son todos. Efectivamente. Pero bueno, este ano que tal? Moi ben, a carne estaba boa, estaba todo moi ben. Estaba todo ben. Merece a pena vir hasta aquí. Sí, yo. He vindo en caballaje ainda mellor.